As diversas leis educativas veñen sinalando a importancia do dominio dunha segunda ou mesmo dunha terceira lingua estranxeira na educación como consecuencia do problema de globalización que vivimos. A Unión Europea fixa o fomento do plurilingüismo como un obxectivo irrenunciable para a construción dun proxecto europeo. A Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, en diante Consellería, ven convocando nos últimos anos actividades formativas para o profesorado no estranxeiro co obxecto de fomentar a actualización metodolóxica e a mellora do seu nivel de competencia en comunicación lingüística en linguas a través do contacto directo con persoas dos países de fala inglesa, francesa, alemá ou portuguesa. Esta Consellería, consciente da importancia da aprendizaxe destas linguas para os cidadáns e cidadás da nosa comunidade, e a preocupación que neste sentido se manifesta desde todos os ámbitos sociais, promove e convoca diversos plans e actuacións. Todas estas accións requiren para a súa implementación dun profesorado actualizado e cun nivel de competencia comunicativa óptimo. Do mesmo xeito, estánse levando a cabo diferentes actividades formativas no marco do fomento das competencias profesionais docentes, como o Programa Integral de Aprendizaxe de Linguas Estranxeiras, PIALE. Este programa enmárcase dentro da Estrategia Galega de Linguas Estranxeiras EduLingüe 2030 na súa liña de impacto, a L8, accións para a mellora da competencia comunicativa, mobilidades e intercambios que incide directamente na mellora da competencia comunicativa do profesorado e favorece a internacionalización do sistema educativo. Cuesta fin, ofértanse itinerarios formativos que revitalicen e potencien contidos e aspectos lingüísticos e promovan a actualización metodolóxica do profesorado participante. Isto é o que di a orde do 20 de abril de 2023, pola que se convocan prazas destinadas ao profesorado para a realización de itinerarios formativos para a mellora da súa competencia lingüística e comunicativa relativos ao Programa Integral de Aprendizaxe de Linguas, PIALE, para o ano 2023, como dicimos. Ola, ola, moi boas, eu son Germán Estevez, un germano a portuguesa, aquí estades nunha nova ocasión, neste novo episodio do Galiportus, achegando as dúas beiras do Miño, as dúas beiras do Atlántico, achegando Galiza a lusofonía a Galiza. Hoxe, no marco deste tipo de iniciativas de intercambios educativos, falamos de educación comparada, falamos de sistemas educativos e facémolo cos protagonistas. E que mellor maneira que falar de educación, falar de sistemas educativos tan próximos e tan descoñecidos polas dúas beiras, que facelo nesta primeira intervención con Nel Vidal Barral, profesor de lingua galega do CPI do Cruce de Cerceda, que xa nos escoita. Nel estivo en un intercambio na última época en Portugal. Moi boas, Nel. Hola, moi boas, que tal, como estamos? Pois todo moi ben, graciñas por nos atenderes, é un placer terte aquí. Fixémonos un pouquiño eco tamén de como ias comentando nas redes a experiencia que tiveches en Portugal, e pensamos que era unha boa maneira de chamarte e de que nos falaras un pouco desa experiencia. Sí, así é. No último ano tiven ocasión de estar en varias escolas de Portugal, en primeiro lugar en Trancoso, despois en Beniche, así durante máis tempo nunha escola do Porto, non? A finalidade na presenza nesta última escola era, como comentabas na cabeceira, o programa PIALE, que é un programa que ten unha dobre finalidade. Por un lado, a de inmersión lingüística, a de termos a oportunidade o profesorado galego de practicar a lingua ali no propio lugar, neste caso a lingua portuguesa. Por outro lado, a inmersión nun sistema educativo distinto para coñecelo máis, non? O que fun comentando eu, como ti dicías,
non foi tanto a cuestión lingüística, senón as cousas que a mí máis me chamaron a atención do sistema educativo portugués, non de maneira descriptiva, sino simplemente de maneira comparativa co galego, non? Aquelas cousas que a mí me resultaron un pouquiño máis diferentes, un pouquiño distintas. Sí, agora vamos con todo iso, Nel. Efectivamente, xa tivemos varios programas no Galiportus comentando, evidentemente, a cuestión lingüística, como se ve a cuestión do galego do lado portugués, como se ve a inclusión tamén do portugués como lingua estranxeira ou non, co que se está facendo co portugués na súa inclusión, como digo, nos coles e nas escolas galegas, pero xustamente o motivo, non, da nosa chamada ya maravilla un pouco de toda esa análise que facías nas redes, que quixemos e queremos trasladar aquí tamén a radio, pois é justamente esa a comparativa que faz co sistema portugués que puideche ver de primeira man ali o sistema educativo tanto no Porto como comentas en Trancoso e en Peniche. Contanos un pouquiño, efectivamente, se queres algúns puntos, non, esas diferenzas, esas curiosidades que fuches vendo. Sí, se cadra posiblemente o punto máis diferencial así de inicio é a idade da obrigatoriedade, non? Aquí na Galiza é o sistema educativo no conxunto do Estado español é obrigatorio ata os 16 anos, mentres en Portugal é obrigatorio ata os 18 anos. Entón, esa xa é unha primeira diferenza significativa. Despois, tamén a propia organización dos cursos, aínda que realmente non é algo tan diferencial, pero sí que hai unha organización diferente, non? Digamos, ata sexto de primaria, ata o noso sexto de primaria é máis ou menos igual, coincide co primeiro e o segundo ciclo portugués, máis despois o que é a nosa educación secundaria obrigatoria é o que chaman terceiro ciclo de ensino básico, non? E despois a educación secundaria sería o equivalente a cuarto de ESO, primeiro e segundo de bacharelato, máis con esa diferenza que comentaba. Aquí é obrigatorio até cuarto de ESO, máis en Portugal é obrigatorio ata o 12º ano, ata o digamos o equivalente a segundo de bacharelato, aquí ata os 18 anos. É dicir, para que eu me aclare, digamos que primaria coinciden non en 2 ciclos até sexto, e despois a ESO galega, digamos que hai unha especie de terceiro ciclo ata terceiro de ESO, e despois cuarto de ESO, primeiro de bacharelato e segundo de bacharelato, eles xa lle chaman secundario, son 3 anos. Xa é o secundario, son 3 anos, é obrigatorio, máis é secundario, os rapaces e rapazas poden elexir entre o secundario que podemos chamar convencional e o secundario profesional, que sería máis ou menos equivalente ao noso FP. Máis en todo caso obrigatorio, ou un ou outro, ou secundario convencional ou secundario profesional obrigatorio. Que notaches a nivel de proxecto, a nivel de dirección, a nivel un pouco de, bueno, pues como se organizan eses centros? Sí, outra diferenza significativa é que aquí na Galiza, claro, as escolas son cada escola é unha propia unidade, digamos, non? Que ten unha dirección, mentres en Portugal as escolas organízanse en agrupamentos, agrupamentos de diferentes escolas que teñen un proxecto común e unha dirección común, digamos, aínda que son varios centros, funcionan baixo a mesma dirección como se fose un único, pero repartidos en diferentes edificios, en diferentes zonas, etcétera, non? Eses agrupamentos son poden ser moi variables, digamos, hai agrupamentos desde 2 únicos centros ata agrupamentos que poden ser de 6, 7, 8 centros. Eses agrupamentos establece o seu ministerio, funcionan, digamos, baixo unha única dirección, un único proxecto. E despois en cada un dos centros non está establecido así de maneira tan pechada como está aquí,
os niveis que hai, non? Aquí o máis común, salvo algunhas excepcións, o máis común é que haxa centros, o que chamamos CEIP, centros de primaria, de primeiro a sexto de primaria, e centros de secundaria, que teñen secundaria e bacharelato, ou só secundaria, pero na maioría dos casos secundaria e bacharelato. Isto en Portugal é un pouquiño máis aberto. Hai centros que teñen só secundaria, pero son pouquiños, son poucos, en xeral, e hai centros que teñen todos os niveis de básico e máis secundaria, hai centros que teñen só o segundo nivel de básico e secundaria, centros que teñen só o segundo e terceiro de básica pero sen secundaria, é dicir, no mesmo centro poden convivir rapaces desde os 3 anos ata os 18 anos ou incluso só desde os 12 anos ata os 16, por exemplo, non? Entón, dentro de todas esas combinacións, os centros son moi diferentes. Cando aquí é bastante máis pechado iso, non? Aquí diferenciamos claramente primaria e secundaria, e en cada idade hai un tipo de centro, sen máis. Comentas tamén un pouco no que fuche relatando a cuestión das tarxetas escolares, do comedor, digamos, co acceso a pois un pouco a prezos de custo, non? Sí, iso foi unha cousa que me chamou moito a atención a min e outros compañeiros. A primeira vez que fomos a un centro en Portugal non sabíamos ata que punto era cousa dese centro ou era algo xeralizado, pero despois, preguntando e estando xa en varias escolas diferentes, vimos que era algo totalmente xeneralizado, non? Que a existencia dun cartón escolar, dunha tarxeta escolar, que serve para moitas cousas, non? Desde o acceso ao centro, de poder entrar ao centro e controlar, polo tanto, as entradas e as saídas, como para pagar todos os servizos. E con respecto ao pago de servizos, é moi significativo isto, non? Que as cousas que hai no centro están pensadas como servizos públicos, digamos, non? Principalmente o bar, non? O bar é a cantina onde os rapaces e rapazas comen ou onde poden comprar unha froita, auga, ou onde se pode tomar un café, non? Aquí existen eses bares nas escolas, pero que son, digamos, unhas concesións a empresas nas que ten que haber un beneficio. Entón os prezos son se cadra un pouquiño máis baixos que no mercado, pero son prezos ao final de mercado, porque as empresas que teñen esa concesión teñen que ter unha serie de beneficios, etc. En Portugal isto non está pensado así, senón que está pensado como un servizo que se lle ofrece aos propios rapaces e rapazas, e polo tanto é a prezo de custo. A prezo de custo no que ademais non se digamos, non contan os gastos de persoal, porque o persoal é persoal público. Quen atende eses servizos de bar, de cafetería e tamén de papelería, que todas as escolas teñen a súa propia papelería para que os rapaces podan mercar o material escolar, é a prezo de custo, non? E a prezo de custo quere dicir que, por exemplo, unha botella de auga custa 17 céntimos, ou unha froita pois alrededor de 20 céntimos, ou prezos totalmente asequibles que son o prezo que se determina que é o prezo de custo real, non? E iso é moi importante. E con respecto á comida, pois tamén a comida é facilitada, os menús son facilitados polas cámaras municipais, son quen teñen esa competencia. Por exemplo, no caso do Porto, os prezos establecidos de menú é de inferior a €1,50 por neno. Ademais, un prezo que é no escalón máis alto, digamos, dependendo das condicións económicas, sociais e demais das familias, determínase un escalón de acción social. Polo tanto, hai nenos que pagan o 100% dese menú, pero que ven sendo €1,50, hai nenos que pagan a metade e hai nenos que lles corresponde non pagar nada, non? Pero ademais,
unha vantaxe así curiosa, que é casi unha anécdota, pero que no fondo eu creo que é bastante importante, que o que paga para cada neno non o sabe ninguén, digamos, todos pagan igual co seu cartón de estudiante. Despois a cantidade que lle retiran dese cartón sabe o só esa familia, non? Pero no momento de facer o pago, digamos, todos pagan da mesma maneira, non? É outra das vantaxes que lle vin eu así ao sistema do cartón, non? Sí, salientas... digo que tamén salientas que en canto ao acceso á función pública non hai oposicións, que é algo que nos sorprende bastante arriba do miño, e que as condicións do profesorado, digamos que tamén son complicadas e os salarios son baixos. Sí, unha das cousas diferentes, bastante diferentes, é iso que comentabas, o sistema a función pública, non? Aquí está totalmente establecido ese sistema de oposicións que damos como o sistema normal, o sistema lóxico, cando noutros sitios non é así, nin ten nada que ver, non? No caso de Portugal, o acceso á función pública faise por nota do sistema universitario. As persoas que queran ser profesoras ou profesores fan unha licenciatura e a continuación un mestrado de profesorado, digamos, para traballar a parte didáctica do contido específico que traballaron na súa especialidade. O mestrado de profesorado son 2 anos, e despois, coa nota desas dúas partes, a carreira e da súa formación didáctica, pedagóxica e docente, acceden á función pública a través dunha lista, non? Pois imagina que hai 120 prazas, pois as 120 mellores notas as 120 mellores notas pois son os que teñen a praza para ser profesores e profesoras. Por lo tanto, non hai ningún proceso de exame público, de oposición, senón que a través da nota. Teñen, unha vez que acceden por nota á función docente, teñen un ano de prácticas, igual que aquí, e despois acceden ao concurso da súa praza. Dicías eso tamén, que despois é complicado, non? Hai unha grave falta de profesores porque tamén, está polo medio os alugueiros ou as distancias, é dicir, eu podo ser un profesor de Melgaso que me poida tocar no Alentexo ou no Algarve? Sí, eu fun vendo moitos aspectos positivos no ensino portugués, algunhas cousas que comentei, pero xusto o aspecto máis negativo posiblemente sexa eso, as condicións económicas do profesorado, que é un aspecto que ao final condiciona todo o demais, non? É que se ve refletido na falta de profesores que hai, non? Que están quedando incluso prazas libres porque non se presenta o número de persoas suficientes para cubrir todos os postos de traballo. E iso débese fundamentalmente ás condicións salariais, que son moi baixas, non? Baixas con respecto aos salarios daqui, aos salarios dos profesores do ensino público daqui de Galiza, mais tamén baixas con respecto a outros traballos no ámbito privado en Portugal, non? E iso fai que moitas persoas opten por buscar traballos no ámbito privado porque están mellor pagados que no ensino público. Se a iso se suma que o concurso así en termos xerais, digamos, é nacional, non? Que che pode tocar a moitos kilómetros de distancia da túa casa, complica ainda máis a cousa, e os salarios que son moitos máis baixos que aquí, así en termos xerais podíamos dicir que algo máis da metade do que se cobra aquí, non se corresponde non é equilibrado a un nivel de vida que é semellante aquí, non? A prezos de vivenda, de alimentación, de servizos básicos da vida son moi semellantes aos aquí os do noso país. Entón, iso fai que o salario que
que non chegue e que haxa esa carencia de profesores. Tamén salientas algo que xa se foi perdendo un pouco aquí do lado galego, non? Ese trato para o profesorado como profesor ou señor profesor, ese sotor que é unha especie de amalgama. Claro, si comento que case máis como curiosidade, non? Sí. Non tanto digamos, como fórmula de respeto ao profesorado, senón como fórmula de respeto de comunicación xeral en Portugal, non? O uso máis habitual en todo Portugal, non só no ensino, non só para na dirección alumno-profesor, o uso máis habitual é en todos os ámbitos a terceira persoa, non? Con persoas de moita confianza, digamos, se establece unha relación en segunda persoa cando aquí en Galicia a relación máis habitual, prácticamente única en segunda persoa, non? Entón, ese trato en terceira persoa reflítese tamén no uso das aulas. Comentaba ese uso do termo setor, que é unha amálgama de señor doutor que resulta moi curioso, non? Que os profesores que lle chamen señor doutor, ainda que sexa nesa forma recurtada de setor, máis en todo caso sempre como profesor ou como señor profesor, e nunca en ningún caso polo nome, e moito menos en segunda persoa, non? Pero, xa digo, é algo que ten que ver co sistema de tratamento xeral entre as persoas en Portugal. Avanzo que tamén quero que falemos un pouquiño co lado portugués tamén. Comentas que o profesorado só exerce funcións docentes, é dicir, o resto de funcións desenvolven as os asistentes, digamos, os profesores tampouco teñen gardas. Hai persoal administrativo, da man de bibliotecarios, técnicos, psicólogos, asistentes. Moita parte dese persoal pertence á Cámara Municipal. Despois, digamos que tamén os teléfonos móviles non están prohibidos na escola. Coméntanos brevemente, se che parece, a cuestión dos teléfonos e a cuestión da conflitividade. Como viviches a conflitividade na aula, no centro? Sí, unha cousa que chama moita atención, ou dúas cousas que chaman moita atención ao entrar pola porta dun instituto portugués son precisamente esas dúas cousas que comentabas, non? Unha, a cantidade de persoal que hai, sobre todo de persoal non docente, persoas que atenden diferentes cuestións que non son dar clase, como a vigilancia dos corredores, vigilancia dos patios, persoal administrativo, entradas, saídas e demais. Entón, hai nos centros de ensino moitísimo persoal non docente, o que eles chaman funcionarios, que aquí non existe, non? Aquí a maioría desas funcións facémola os propios profesores, as gardas, as vigilancias e demais. E outra cousa que chama moito a atención é o do uso dos móviles, que non están prohibidos, non? Entón, entras nun instituto e ves que os rapaces e rapazas están manexando o seu teléfono móvil polos corredores, polos patios, todos o levan na man, todos están atendendo. En moitos centros está permitido só nos corredores ou nos patios, pero non nas aulas. Pero a realidade é que vistas as aulas, sí que o móvil moitas veces está ali en riba da mesa, sí que consultan a hora ou consultan se teñen algunha notificación ou demais, unha serie de cousas que vistas desde aquí que son totalmente impensables, non? Porque hoxe aquí entras en calquera instituto e non, é impensable ver a un alumno ou alumna co móvil polo corredor, non? Sería está sancionado incluso iso, non? Ali é algo o máis normal do mundo. É un debate que teñen, un debate que todos os profesores falaban diso e que creen que se debe prohibir xa, pero que parece ser que atopan digamos a negativa das familias, que as familias que non les parece ben que non se poidan usar iso, que comentaban así algúns profesores e profesoras, non? Pero o certo é que eu creo que é un aspecto moi negativo porque non achega nada positivo, pode crear situacións de conflitividade,
crea situacións de illamento, dificulta as relacións persoais tanto nas aulas como nos espazos comuns ou nos tempos comuns de patios e demais. Francamente non lle vexo ningún aspecto positivo a que se poida usar o móvil na escola. Sí, despois pois tamén comentas que os profesores van reducindo a carga lectiva, conforme van tendo máis anos, pois teñen menos horas lectivas. Comentas que os libros de texto son facilitados polo goberno, as escolas escóllenos e distribúenos en préstamo. Tamén dis que hai aulas específicas de portugués como lingua non materna para o alumnado non nativo, digamos que para que se vayan pois insertando, integrando un pouquiño máis. O número máximo de alumnado por aula é menor que en Galiza. En primeiro ciclo máximo 24, no segundo e terceiro máximo 28. Nas escolas tamén hai a materia optativa de educación moral e religiosa dunha hora a semana, pero sen ser alternativa obrigatoria. Como última cuestión tamén destacas que é unha particularidade da escola na que estiveches no Porto, que pensas que sería impensable na Galiza, foi o horario que non é o mesmo para todos os grupos. Uns teñen de mañá, outros de tarde, outros combinados, digamos que hai máis grupos que aulas. Sí, son todas singularidades ou diferenzas con respecto a Galicia, todas esas cousas que foches comentando. O tema do horario do profesorado sí que é certo que ten unhas condicións económicas moi malas, pero despois sí que ten outras cousas que desexaríamos aquí, como por exemplo esas reduccións horarias, non? Aquí temos unha carga horaria de horas lectivas de 21 horas que é inamovible ata o día da xubilación, digamos, non? Ali vai se reducindo a partir dos 50 anos, cada dúas horas, os 50 anos, que acaban tendo, realmente aos 60 anos acaban tendo 14 horas, non? Entón, iso sumado a que todas as horas que non son lectivas son horas dedicadas á coordinación, á preparación de materiais e demais, non son horas, polo tanto, de atención a outras cousas como gardas ou demais que temos aquí, pois é unha vantaxe, non? E despois outros aspectos que teñen que ver cos recursos públicos que se lle dedican á educación. Unha das cousas a que comentaba antes dos prezos da comida ou dos servizos, e outra os recursos que se lle prestan como libros de texto ou ordenadores. Todos os alumnos teñen garantido o libro de texto facilitados polo goberno e ordenador con conexión a internet tamén facilitado polo goberno, non? Aquí en Galiza unha cousa exclúe a outra. Os centros que deciden usar ordenadores a través do proxecto Edisgal teñen que renunciar aos libros de texto en papel, e os centros que elixen libros de texto en papel están renunciando a ter ordenadores, non? Cando en Portugal as dúas cousas son compatibles, é o ideal que as dúas cousas sexan compatibles, que ter unha cousa non signifique deixar de ter outra, deixar de poder usar a outra. Mantente aí, Nel, vamos cruzar a raya e falamos agora con Irina Maya, que estivo tamén de intercambio polo Cole de Cerceda. Moi ben, e continuamos aquí no Galiportus falando de sistemas educativos comparados, falando de como se ve o sistema educativo portugués do lado galego, con esa experiencia de Nel Vidal Barral, ese profesor
tivo a posibilidade de ver de perto como é o sistema educativo portugués neses intercambios como hicimos en Trancoso, en Peniche e no Porto, cousas interesantísimas, aspectos interesantísimos que nos estaba comentando, mas queríamos tamén falarmos co lado portugués. Temos do outro lado xa a Irina Maia, profesora de matemáticas do terceiro ciclo do agrupamento de escolas de Peniche. Irina tivo a sorte de estar de experiencia no colexio de Cerceda. Moi boas, Irina, boa tarde. Olá, boa tarde a todos. Boa tarde, Germano. Obrigado. Olá, boa tarde, Irina. Tudo ben? Estás a ouvir o Nel, sí, Irina? Sim, um bocadinho mais baixinho, mas ouço, mas consigo, sim. Ok. Pois, xustamente con el aí, para que interveña e fale contigo no que queira, queríamos che preguntar como foi a experiencia tamén de ver o sistema galego. Na túa opinión, que diferenzas, que parecidos, que semellanzas, que foi o que máis che sorprendeu? Como foi esa túa experiencia? Olha, Germano, foi uma experiência, foi muito interessante. Eu já tive a oportunidade de por outros motivos, de conhecer outra escola, neste caso francesa, mas a realidade de Espanha, que é aqui tão próximo, não conhecia. E foi muito interessante. Há realmente muitas diferenças, tanto a nível da forma como se organizam os professores, da forma como os alunos trabalham. Há diferenças muito interessantes, foram muito interessantes. Posso começar por dizer que, relativamente aos anos de escolaridade, a forma como vocês organizam, portanto, é diferente da nossa. Portanto, nós temos o ensino básico, que vai até ao 9º ano, depois temos o ensino secundário, que é 10º, 11º e 12º, e só depois é que há a entrada para a faculdade, e convosco é diferente, não é, Nel? Xa estivemos antes a falar disso, da organización. A principal diferenza é a obrigatoriedade, non? Que en Portugal é até os 18 anos, cando no caso da Galicia é tan só até os 16. Exato. Depois também temos a diferença no que respeita ao horário diário, não é? De entrada. Nós entramos às 8h15 da manhã e a saída é variada. Portanto, pode chegar até às 6h15, mais ou menos. Por norma, às 5h30 já está terminado. Mas como deixamos para o final da tarde alguns apoios ou atividades desportivas que nem todos os alunos têm, o horário pode chegar até essa hora. Mas varia ao longo da semana, não é sempre igual todos os dias, não é? E as turmas têm os horários diferentes uns dos outros. É outra diferença também que vimos. Sim. A min gustaríame tamén, Irina, porque Nel xa foi comentando tamén aspectos moi curiosos. Gustaríame que nos dixeras tamén como viviches a experiencia do punto de vista do modelo pedagóxico, como viviches tamén a experiencia dentro das aulas, como viches a relación do alumno co profesor, a conflictividade, como viviches iso todo? Olha, pronto, uma das grandes diferenças, mas que eu julgo que tem a ver com a própria cultura, não é? Portanto, nós temos, portanto, há sempre nas aulas que fomos assistentes, que eu assisti e que as alunas também estiveram presentes na mobilidade que assistiram, portanto, há algum ruído, mas que é próprio vosso, não é? Portanto, para nós é um bocadinho diferente. Há aqui, portanto, procuramos estar mais silêncio e, portanto, notamos isso. Mas eu julgo que isso tem a ver com a própria cultura, não é? É normal, pronto, somos povos diferentes. Agora, uma das coisas também que vimos foi o trabalho com os alunos de necessidades educativas. Temos diferenças neste aspecto. Portanto, nós temos alunos com necessidades educativas nas salas, com muita frequência, também porque nós, atenção, somos uma escola de TAPE, portanto uma escola quer dizer de território de intervenção educativo, e portanto há várias escolas que são assim, não são todas, depende da comunidade em que está inserida, dos problemas que pode vir a ter, sejam eles financeiros ou não.
ou de que tenha a ver vamos cá ver com a própria forma de estar da comunidade, não é? E nós na nossa escola temos muitos alunos com necessidades educativas. Agora, pode variar o grau dessas dificuldades, não é? E nós temos uma preocupação muito grande com a inclusão. Portanto, nós procuramos com que em sala de aula os alunos com necessidades educativas estejam o máximo de tempo possível. Se estas dificuldades forem poucas, não é? Que permitam o acompanhamento das matérias que estão a ser dadas. Quando isso não acontece, portanto, são alunos que têm dificuldades mais acentuadas, mais severas, mais persistentes, eles trabalham fora da sala a maior parte do seu horário, apesar de haver uma ou outra disciplina que eles assistem, mas, por norma, estão fora. E estão em unidades de ensino estruturada, não é? Portanto, acabam por ter medidas de trabalho, medidas de suporte à sua aprendizagem diferenciadas. Temos alunos com espectros de autismo, não é? Que depois têm um tipo de trabalho muito diferente daquilo que os outros fazem, como é natural, e têm muitos ateliês que lhes permitem melhorar algumas capacidades, terapias também. Portanto, estes alunos não estão noutro local que não seja a escola. E foi algo que nós vimos de diferente, portanto, na escola da Cerceda, que não vimos, não é? Não vimos, na realidade, alunos com necessidades dentro da sala. Que che parece, Nel, a cuestión da desarmonía na aula do lado portugués, o que comentábamos da cuestión cultural e das necesidades educativas especiais tamén, que di Irina? Sobre as dúas cousas que comentaba a Irina, si, eu sobre o ruido das aulas, a verdade, non comentei nada nese fío na rede, non, pero é algo moi significativo, non? As aulas en todas as que estiven, nas 3 escolas nas que estiven, son en xeral moi silenciosas ao lado das aulas galegas, non? É raro que os nenos falen sen permiso, é raro que haxa barullo, cando aquí é moi habitual, non? Entón, iso en realidade foi unha diferenza bastante significativa tamén. E todo o que ten que ver co apoio á diversidade, é certo todo o que comenta a Irina, ten que ver con a cuestión de recursos e de persoal, non? Aquí os centros na Galiza non temos persoal suficiente para poder atender a diversidade como mínimamente se debería, non? Non hai persoal especializado. Unha cousa que me chamou moita a atención das escolas de Portugal é o que facedes, diso que chamades, non sei se en todas as escolas igual, actividades da vida cotiá, de poder traballar con nenos con necesidades especiais, actividades que lle van ser útiles para a súa vida, como cousas de cociña, cousas de manexo da casa, de manexo de cartos, de cousas así básicas, útiles para a vida, que nunha escola daqui é impensable traballar eses contidos, cando sería o ideal. Pero, como digo, é unha cuestión de recursos humanos, de persoal. Persoal para poder atendelo, non podemos facelo, claro. Sí, Nel, disculpa, eso soa un pouco a modelo máis americano, pode ser, ou máis anglosaxón, Irina, esta cuestión de cociña, de actividades preparatorias para a vida? Nós, portanto, estas atividades de preparar para a vida para estes alunos não são para todos os alunos que têm estas necessidades, não é? Portanto, são para aqueles alunos que realmente têm maiores dificuldades e portanto, eles a escolaridade obrigatória em Portugal é até aos 18 anos, que é diferente de Espanha. E, portanto, estes alunos, a partir dos 15 anos, têm a possibilidade de ter um plano individual de trabalho que os prepara para a vida futura, não é? A intenção de que eles ganhem algumas competências que lhes permitam ter uma atividade no futuro, para que consigam tentar, de certa forma,
estabelecer-se, não é? Sozinhos, mas com capacidades e com competências para isso. E não são todos, e atenção, não são todas as escolas que têm essa possibilidade também, não é? Porque nem todas as escolas têm estes recursos. Nós, por sermos uma escola TAPE, temos essas possibilidades porque os recursos também são alocados para isso, não é? Portanto, depende das escolas. Ali no nosso concelho somos a única escola que tem unidades de ensino estruturado. As outras escolas não têm, não é? Portanto, depende, e realmente depende também do pessoal que temos para poder trabalhar, porque a grande diferença também que existe de cá para aí é a questão dos funcionários, não é? Portanto, na escola espanhola onde estivemos, só existem funcionários na cantina. O resto são os professores que orientam, que organizam. Claro. E connosco não é assim. Temos auxiliares de ação educativa, que é como chamamos, e que estão presentes em toda a diária escolar. E alguns deles, muitos não, mas alguns deles estão também com estes alunos de necessidades. Portanto, temos professores que são especializados na área do ensino especial e depois temos os funcionários que também ajudam, não é? Ajudam os professores nesse sentido. Eu entendo nel tamén que non será o mesmo, isto é evidente, nunha escola que na outra. Por exemplo, que decir, non é o mesmo as particularidades dunha escola máis rural como pode ser en Cerceda, a escola que tivo a oportunidade de visitar Irina, como a que viches tú no Porto, non? É dicir, non é mesmo unha escola urbana como unha escola rural. Sí, son casos moi diferentes en canto a tipoloxía de alumnado, digamos, en canto tamén a dimensión da escola, non? Pois, bueno, na escola na que estive no Porto tiña 1.400 alumnos, na que estou en Cerceda ten a 400 alumnos, a terceira parte, non? Pero, digamos, esa serie de cousas estruturais son comuns a todas as escolas, non? O número de asistentes operacionais que comentaba Irina, o que chaman os funcionarios, está determinado por unha serie de cuestións. Teñen unha ratio por escola, non? Se non lembro mal, son un mínimo de 6, máis despois un por cada 100 alumnos, máis despois 2 por pabillón, 2 por xinasio, 2 por outro edificio, etc. Esa ratio incrementa dependendo das características do alumnado, se está nun centro de intervención prioritaria, etc. Iso fai que unha escola, non sei, Irina, se sabes cantos funcionarios pode ter a de Peniche, mais se cadra 30 ou 40. Sim, deve ser por volta disso, sim, não sei precisar, mas sim, temos. E mesmo assim entendemos que não são suficientes, atenção, não é? Com o nosso tipo de trabalho que fazemos, achamos que até não são suficientes. Claro, nun instituto galego ou na propia escola de Cerceda ou demais, quitando, ou en calquera instituto, non quitando sen contar o persoal de cantina, o persoal de comedor, pode haber un ou dous, ou como moito, 3 conserxes, non? Entón, que sería o equivalente a eses 30 funcionarios que pode haber nunha escola portuguesa. Entón, claro, iso determina moitas cousas do que se pode facer. Eu non me resisto a preguntarche, Irina, visto que, como sabedes, do lado do Estado español as competencias en educación teñenas as comunidades e a Galiza pois organiza o seu sistema educativo e un profesor, digamos, pois máis ou menos pode estar pois dentro da súa comunidade, da súa da proximidade á súa casa. Pensas que sería mellor que Portugal, moito máis centralista, non organizase tamén por zonas para que, por exemplo, un profesor que accede á función pública, un profesor do norte, un profesor de Viana do Castelo, de Braga, non teña que, por nota, acabar no Algarve e ao revés? Pois isso seria o ideal, não ter que percorrer essa quantidade de quilómetros muito grande. Realmente é algo que
que não é nada positivo, não é? Portanto, termos que estar para conseguir ter horário, para não perder tempo de serviço, não é? A necessidade que nós temos de concorrer a nível nacional, e é naturalmente que isso não é vantajoso. Portanto, as famílias separam-se, as despesas são muito, muito grandes, muitas vezes não compensa aquilo que recebemos com aquilo que se gasta, claro. E o estar longe dos filhos, e não é? Portanto, é muito complicado. É claro que não deveria ser assim, isto devia estar organizado de outra forma. E Madeira e Azores, Irina, também dentro do mesmo concurso público nacional? Nós também podemos concorrer, mas lá é um bocadinho diferente. É diferente. Mas de início, eu lembro-me quando entrei para a carreira, havia a possibilidade de concorrer para os arquipélagos, e muita gente fazia numa tentativa de conseguir entrar para a carreira mais depressa. Porque havia falta de professores. Hoje em dia já é um bocadinho diferente, não é? Mas não se consegue dar volta a isso. Continua-se a tentar, mas o concurso deste momento não permite que se faça isso assim. Ben, como te sentiches en Cerceda, como te acolleron, Irina, e como te acolleron a ti no Porto, en Peniche? É dicir, como foron as vosas experiencias a nivel particular, Irina? Por exemplo, empezo contigo. Sim, fui muito bem acolhida, fomos todos muito bem acolhidos, foi muito agradável, tínhamos atividades já preparadas, foi muito bom assistir às aulas, lá está, assistir às aulas de colegas e ver como é que se trabalha. Achei muito interessante, já agora que ainda não tinha referido, o facto das aulas de biologia e de química, portanto em termos de laboratórios, não é? Percebi que naquela escola, pelo menos naquela escola, em Cerceda, que os alunos vão com regularidade aos laboratórios desde cedo e, portanto, estão muito habituados a manusear tudo o que é material de laboratório. Aqui connosco não parece que seja assim tão usual. E, claro, é diferente de escola para escola, naturalmente, e até de professor para professor. Mas parece-me que aí há uma vontade muito grande de estar neste ambiente de laboratório, o que é muito bom e que eu gostei muito de assistir. E foi muito interessante. Outra coisa também, só aqui a referir, a questão de computadores, de tablets, de internet, portanto do digital, que achei muito mais interessante aí convosco, porque não tem os mesmos problemas que nós temos aqui, pelo menos na nossa escola, em termos de rede de internet. É muito complicado, é muito difícil. Não há um investimento do nosso Ministério de Educação para efetivamente apetrechar as escolas com internet capaz, para nós podermos trabalhar e fazer até outro tipo de atividades. Não, é muito complicado. Falhas de rede constantes, se mais do que uma sala está a usar computadores e internet, já outras salas têm dificuldade em conseguir aceder. E, portanto, a vossa estratégia de terem os computadores na escola, ao quais os miúdos podem aceder no momento, numa certa aula, é melhor do que nós. Portanto, o Ministério Português atribui ou dá a possibilidade de um aluno poder ter um computador, mas que o pode levar para casa. E depois, quando é necessário um professor solicitar, leva-o para a sala, não é? Leva-o para a escola. Mas isso não tem corrido muito bem. Isto é assim, Nel? Así, digamos, en Portugal é así, como conta Irina, non? Aquí posiblemente está un pouco máis garantido recursos, digamos, a calidade da rede, a calidade do servizo de internet nas escolas que teñen Erisgal, non? Como é o caso de Cerceda, digamos, as escolas que non teñen manuais de texto, manuais en papel, e teñen educación digital, que os nenos teñen ordenador na propia aula. Claro, ten que ser así, tense que garantir ese servizo con un mínimo de calidade, porque non habendo posibilidade de manual en papel, se falla a rede, falla todo, porque non se podería traballar na aula, porque a maneira de traballar é en moitos casos
cos propios ordenadores. Entón, pois, aqui a questão é que o nosso sistema educativo tenta fazer com que se utilize com regularidade tudo o que é digital, mas depois nós não conseguimos. Claro. Porque não temos rede para isso, não é? Sim. Eu queria acabar... dime, Irina, perdão. Não ia dizer, tudo bem. Sí, no, eu quería estaba comentando un pouco o tema da acollida nel, evidentemente isto é un programa galaico-portugués, a pesar de que estamos falando do sistema comparado, pois é evidente que a cuestión galaico-portuguesa, sobre todo que as escolas do norte, pois digamos que ten ese feeling, esa cuestión de proximidade, de vínculo grande. Sentiches nel que se che acolleu de maneira diferente polo feito de ser galego, tiveches máis facilidades tamén coa lingua? Como viviches un pouco o caso? Sí, claro, coa lingua é unha cuestión de proximidade, entón de intercomprensión total, non? Nese caso non hai problema. No caso de por ser galego, digamos, non? Sobre todo en Porto, no norte, teñen a referencia clarísima da Galiza, falan da Galiza directamente, non de, digamos, como tendo en conta o noso feito diferencial e que coñecen perfectamente, non? Entón, vamos, é o acollemento moi ben en todas partes. En Porto, pois, estiven moito máis tempo, entón foi algo máis cuestión de estar inserido nas aulas, case como observador. No caso de Penixe, unha cousa que nos chamou moito a atención, que nos resultou moi curiosa, foron as actividades complementarias e deportivas, non? No caso de Penixe, eu fun cun grupo de alumnos, fomos dous, un profesor, unha profesora e un grupo de alumnos, entón participaron nas actividades complementarias e deportivas da propia escola, que eran todas no mar, digamos. Un día fixeron vela, outro día fixeron canoaxe, outro día fixeron surf. As actividades deportivas da propia escola son no mar, como é lóxico ese aproveitamento na península de Penixe, máis que nas escolas de aquí, que son á beira do mar, non se fai con regularidade, non digamos, as actividades de educación física nas escolas da costa non se fai vela, surf ou canoaxe, non? En Penixe, pois, todos os días estivemos na praia e metidos na auga. Foi algo que nos chamou moita atención. Sim, faz parte do nosso desporto escolar. São as atividades extra-horário, não é? Horário de disciplinas, e realmente são muito variadas. Temos outras, para além dos desportos aquáticos. Nós temos o clube de xadrez, temos, portanto, o ténis de mesa, também temos o bóssia, que é um desporto dos alunos com necessidades educativas também. Portanto, nós damos muita importância às atividades desportivas, é verdade, é assim, senhor. Irina, trataron-te de maneira especial polo fato de ser portuguesa? Utilizabas o portugués no teu día a día? Quando fui a Cerceda? Sim. Sim, mas também tentei falar um bocadinho, lá está, o portunhol. Também tentei, porque acho que nós também temos que aprender, não é? Pronto, mas falaram galego e, portanto, nós temos alguma capacidade de conseguir compreender, portanto, correu muito bem. Acho que nesse aspecto foi 5 estrelas. A última pergunta, Nel, começo por ti. Que 2, 3 cousas, sí ou sí, traerías do sistema educativo portugués, traerías para a túa escola galega? Pois a primeira delas, a cuestión de recursos humanos. Xa falamos antes disto, non en canto a salarios, que creo que hai Portugal ten un problema que ten que corrixir, non? Pero si en canto a número de persoas a ese feito de que os profesores só desenvolvan funcións docentes e o resto de funcións necesarias para a escola sexa desenvolvido por profesionais que saiban desenvolver da mellor maneira esas funcións, non?
ese creo que é unha das principais cousas, porque condicionan, como dixo Irina antes tamén, a poder atender debidamente a diversidade, poder contar con psicólogos nas escolas, poder contar con asistentes sociais, poder contar cunha serie de profesionais que nas escolas de aquí non existen e que serían necesarios. E despois tamén o tema de ofrecer unha serie de cousas, unha serie de servizos para o alumnado desde a escola pensado como servizo público e non como negocio, non? En concreto, o servizo de bar e o servizo de papelería, que son, creo que, dous aspectos moi interesantes que aquí, no caso da papelería non existe, os casos dos bares, como xa dixemos, son xestionados de maneira privada e non de maneira pública. E tú, Irina, despois da túa experiencia galega, que 2-3 factores, aspectos, características levarías para a túa escola en Penixe, que tes unha certa envexa delas? Olha, Germano, eu gostei muito da questão do horário. O horário de saída sempre igual, portanto sempre ali por volta das 4 horas. Nós temos uma diferença do horário de almoço, já se sabe, não é? Sim. Vocês almoçam muito tarde, nós não, mas o facto de haver aqui uma regularidade na saída dos alunos ao fim do dia, portanto o dia escolar, por volta das 4 horas para vós, não é? Eu acho isso muito interessante e muito positivo, porque permite até aos alunos terem outro tipo de trabalho fora, não é? Portanto, atividades, algo que possam fazer para melhorar outras competências e até depois se repercute na própria aprendizagem da escola. Depois também nós estamos aqui neste momento numa fase de discussão nacional sobre o uso do telemóvel e, portanto, aí na escola de Cerceda não se usa, os miúdos têm, mas não usam. Nós aqui usamos e estamos a sentir grandes problemas em relação a isso. Não é que seja uma matéria consensual para todos, uns acham que sim, outros que não, outros estão assim no intermédio, mas realmente há um trabalho em termos de telemóvel que aqui usamos com frequência, ou que os miúdos têm com uso de frequência e não é nada vantajoso. E a questão, lá está, de muito cedo de mexerem nos materiais de laboratório, em atividades, na parte digital, porque trabalham muito também com aparelhos e gadgets, não é? Que aqui não se vê tanto. Temos uma outra coisa, mas é diferente. Pois unha maravilla tervos aquí no Galiportos, neste espazo galaico-portugués, comentando as experiencias cruzadas de galegos, profesores galegos que puideron ver o sistema educativo portugués e de profesoras neste caso portuguesas. Irina estivo tamén con Andrea Sales, que tamén lle enviamos un forte abrazo, profesor especial de Penixe, verdade, Irina? Sim, exatamente. Pois profesoras portuguesas que tiveron a opción de ver de primeira mão como era unha escola, neste caso, unha escola galega. Graciñas, obrigado aos dous, Nel, Irina, Nel, un placer. Moitísimas grazas a vos, obrigado, un placer pola miña parte tamén. Sí, diche Irina que adeus. Adeus, Irina, xa falamos, saúdos. Chao. Chao. Adeus. Escoito Galiportos cada semana en Radio Illariz 107.2 de FM os sábados de 12 a 1 e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes e enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportospodcast@gmail.com. Pois fantásticos minutos de radio falando de educación, de sistema educativo comparado, aquí con Nel Vidal e con Irina Maia. Tiveron ambos a oportunidade de ver os sistemas educativos do outro lado da raya
e falar de que diferenzas, que semellanzas hai entre eles. Aí vedes un pouquiño o debate tamén en moitas cuestións. Estaríamos falando de educación moito máis tempo, mas isto é o que foi. Veremos se temos que darlle unha segunda volta á cuestión educativa, que seguro que dá para moito. Hoxe marchamos, vamos embora, aproveitando esta temática, marchamos cun tema de Denis Hures con Ronsel. Chao, chao, obrigado. Escribíache unha carta, pero non teño papel para ti, miña querida, na folla dun carabele. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Que túa nai non queira, tampouco non quere a miña.